Teño o costume de mirar para outra banda. Se todas as luces apuntan cara a un sitio, adiante, por exemplo, eu miro para atrás, cara atrás. E así, con esa lógica, se miramos ao ceo, podemos ver as estrelas que paga pena deterse, nas que paga pena deter a nosa mirada. Por iso, hoxe, está con nos Rodrigo Ramos. Hola, Rodrigo. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Hola, Un como estás, placer estar Rodrigo? con vos. Ben. Pues muy bien, muy bien. Nesta conversa que imos ter, imos falar o seu último traballo, un novo traballo que é unha ledicia, xa imos a falar diso. Ainda que o primeiro aquí é unha pregunta que é de regla, non? E ti, Rodrigo, de quen ves sendo? Pois eu son fillo de Carlos e de Eide, que son aquí de Laro, en Silleda, que é unha aldea moi pequeniña. A verdade é que son unha persoa totalmente enamorada do rural. Se preguntas por aquí, a mí non me coñecerían os do lugar como Rodrigo Ramos, senón máis ben o fillo do xastre, máis que nada. O filho xastre. E Exacto. tes un alcume da familia, da túa familia? Sí, bueno, meu pai era xastre, polo tanto, pois, para moita xente explicar exactamente quen son, pois todavía, a día de hoxe, todavía teño que decir que son o fillo do xastre. Do xastre, xastreiro sería algo así. Sí, Como na miña familia é os troiteiros. exacto. Ti falas galego ás 24 horas, non? Sí, de feito tiven épocas nas que me relacionaba con xente que non falaba en galego e sempre facía un esforzo para non deixarme levar polo castelán porque non me sinto moi identificado co castelán nunha conversa normal. Sin embargo, despois fago moita música en castelán, pero bueno, nunha conversa síntome un pouquiño máis incómodo porque a, a miña mente vai as 24 horas en galego. Sí, teñe que ver falaches en algunha entrevista do teu gusto por la literatura e que sacas de aí tamén, non? Que veñen as letras a túa cabeza, a túa cabeza. Sí, de feito, a literatura en sí utilizo dunha maneira non tanto como para buscar unha inspiración ou algo parecido. Si que busco moita inspiración porque son moi cinéfilo. E intento buscar moita inspiración no cine, en historias alleas un pouco. Outro día, de feito, volvín a ver unha das para mí mellores películas da historia, que é Relatos Salvajes, Mm, que é unha película argentina. sí, sí. E despois sí que me fascina o cine clásico, e dai sí que saco moita fonte de inspiración, xa que é moi recurrente poñerte na pel deses personaxes fingir como diría Sabina, imaginarte noutras vidas, non? A partir de aí sí que o cine é unha gran fonte de inspiración. E hai moito de cine nos tus vídeos, non son sinxelos. Imos falar diso nun momentiño, aínda que quería presentarche un pouquiño mellor, xa falando dos teus tres discos, que comenzaches allí coa túa banda de rock, pero logo, inda que logo fixeches Mirabas Almas en Uh -huh. 2017, estou lindo para non
non errar. Sol de Inverno, en 2019, e Claustrofobia, unha ledicia, estiven escoitando con moito detalle en 2023. E agora estás facendo traballos solitarios, unitarios, diría, non? Sí, sinxelos, os Sinxelos. singles, así. Sí, non me viña a palabra. E fixeches algo que maravillounos, abrallómonos, que é unha traducción dunha canción clásica do Citarrosa, a Milonga dos Ollos Dourados, chamase agora en galego. É unha beleza iso. Pois moitas grazas. A verdade é que eu o que che digo que penso en galego e moitas veces pois isto que estás escoitando unha canción na túa cabeza, igual que cando escoitas música en inglés, non cando escoitas a Bob Dylan, Sí. estás aí intentando descifrar o que está dicindo, pois un pouco tamén foi o que me pasou a min con Citarrosa en moitas das súas cancións, e deuse a situación na que estaba traducindo mentalmente Milonga de Ojos Dorados iba a miña cabeza traducindo tamén en galego. Sonaba moi ben eso, moi bonito eso de Milonga de Ollos Dourados. A partir de aí, pois, xurdeu a idea de facela en galego, xa que creo que é algo que nunca se había feito con Citarrosa ou con algún autor uruguaio, polo menos. A verdade é que moi contento con poder facer cousas así que non son tan mainstream, tan previsibles, ao final é unha cousa que pola que estamos metidos neste mundo da música, non buscar o éxito, senón buscar unha identidade e buscar que a xente descubra tamén aquí en Galicia ou donde sexa pois a Citarrosa noutro ambiente, noutro estilo bueno, darlle unha reinterpretación a un gran clásico da música latinoamericana. E de alguna maneira pechas un ciclo o Citarrosa que teña alguna das súas milongas cun retrouxo tamén en galego, non, non? Por aí. A interpretación que fixeches con Elena Saz, que fixeches tamén unha maneira, unha xeitada da milonga a algo así como unha canción da Berce. Sentines iso, pode ser? Totalmente, sí, é a intención. A verdade é que quería pois buscar un punto que fose afastado, pero que a vez pois que transmitise unha tenrura especial, non? Entón, bueno, pois tiña ganas dende fai tempo porque me habían comentado varias persoas que unha canción miña que se chama Subiote era Sí. como unha canción de Berce que é unha nana, non? Entón, pois, tiña unha amiga que me decía que durante o embarazo e despois pois que lle poñía moito esa canción ao fillo. Entón, pois dixen, pois vou intentar facer algo aposta, non que o sinta eu así, non? Que o sinta de verdade que é unha canción de cuna e ao final pois vin a oportunidade aquí xa que nunha milonga festiva unha canción así unha nana pois é como alonxado pero que bueno, teñen ese punto en común de afecto. Encontro aí no teu traballo puntos de conexión. Falaches o video do debuxos, non? Sí, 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 sí. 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 A verdade é que creo que é dos vídeos máis orixinais que teño porque ao final moitas veces ves os videoclips dos artistas bueno, é máis ou menos sempre o mesmo, ainda este mellor realizado ou menos e tampouco ao mellor a mensaxe dunha canción pois dá para moito máis, non? Pero
Aquí tiña bastante claro que o que quería era, como a mensaxe do poema este de Neira Vilas, Sí. era espallar unha canción. Pois tiña bastante claro que o que quería era representar eso, representar como as cancións voan, van dun lado a outro, chegan a moitos puntos. Entón no vídeo ese vemos un paxariño que a canción fala dun paxariño como espallando a canción por onde vai, non? E non hai mellor metáfora que un paxaro, xa Ujú. que estén onde estén, están espallando cancións dunha maneira ou outra. Polo tanto, creo que é un vídeo moi intelixente, realizado por David Fidalgo, que ao final pois fai medrar a canción e fai que teña unha mensaxe todavía máis potente. Sí, sí. Subíote. Vou confesarche que viña no metro e dábame voltas na miña cabeza. Subíote unha ledicias e esa canción. De verdade, eh? Agora, voltamos coa milonga. Presentaches hai unha semana aí en Santiago, en un sitio que é de luxo, nun sitio tamén que é onde penso que ti destacas por o teu perfil intimista. Falas da un obxectivo que tes que ter se ti és músico, de baixar as túas cancións no escenario, pero tamén tes que acadar ao público el logo do rematado o teu traballo, falar con eles e todo iso. Contame un pouco como é que pensas esa relación co teu público. Bueno, eu creo que ao final estás unha hora e pico abríndote en Canle ao final, inda que non esteas con ningún tipo de relación coa xente que está dentro do público, pois xa de alguma maneira sí que tes un tipo de relación, non? Bueno, pues, esta persoa estuvo aquí contándonos a súa vida, as súas penas, os seus logros ou o que sexa durante unha hora, nós estamos escoitando, pois se che queren comentar algo, que menos que xa non ser agradable, que iso cae de caixón, que tes que ser agradable ca xente, pero si aportarlles un punto de vista o máis interesante posible, ser unha persona o máis interesante posible no sentido de poder expresarlle unhas referencias musicais que valgan a pena, que o mellor a esa persoa a axudas recomendando a Johnny Mitchell ou a Bob Dylan ou un disco que non haxan escoitado, ou un libro, ou unha película, non? Eu tamén recibo esa información por parte do público porque me din, oye, pareces a túa voz a de Iván Ferreiro ou recórdanos moito a esta canción deste. Entón, pois, é unha relación que se leva moi ben no sentido de que uns aportan a outros, non? Tampouco eu busco chegar a evidente polo tipo de música que fago que non fago unha música mainstream, polo tanto a relación coa xente que me ven a ver pois ten que ser cercana e non o imagino de outra maneira. Cal escenario disfrutas máis? Aí en Modus Vivendi, que tiveches no pub máis antigo de Galiza, nas as cabalarizas dun pazo barroco, aí do Uh -huh. século XVIII, ese Uh -huh. lugar emblemático, non? Disfrutas máis Sí. iso ou é distinto ese escenario con multitude de xente aí debaixo? Bueno, eu teño tocado para moitísima xente en distintos proxectos, no meu propio proxecto, de tocar e non velo o fondo de onde termina, onde remata a xente. Bueno, debo decir que cada cousa ten o seu lugar, non? Eu creo que estes concertos
teñen unha interpretación e teñen unha forma de ser, tipo concertos como o do Modus Vivendi, pois teñen un fondo totalmente distinto a un concerto masivo, pero no concerto masivo no que ao mellor estou correndo polo escenario cantando cancións máis rock con banda e todo eso, tampouco ti eres o centro nin a mensaxe da música é o centro nin nada, entón son cosas totalmente distintas. É certo que a descarga de enerxía nun concerto grande é bestial, pero a descarga emocional nun concerto pequeno é todavía maior. Polo tanto, eu agora mesmo estou moi cómodo no formato acústico pola miña forma de ser e polo momento vital no que estou, pero sí que fai 2 veráns ou así estiven facendo noutro proxecto, noutra cousa, máis de 80 concertos con banda moi multitudinarios e, bueno, pois tamén os disfrutas bueno, estás en ambas facetas pero bueno, se me teño que quedar con o formato para o resto da miña vida no acústico estou moito máis relaxado, disfruto máis o proceso e sí que ao final é un baste moito máis cheo emocionalmente. A pregunta era esa, porque sinto que cando escoito as túas cancións son como xoguetes que lle dedicas e son todas distintas e teñen a ti como fío conductor, non? Pero son todas especiais e únicas, como pequeñas xoias, ¿sí? Sinto iso, percorrendo así a túa música. E por aí hai algo que penso que é un pouco injusto, que non cadra ben. Por aí che din, presentanche como un músico, Rodrigo Ramos, un músico emerxente. Emerxente e logo ves que tocaches e cantaches co Maneiro, con Guadi Galego, e tes uns temas tremendos. E como te defines ti, entón? Non teño unha definición para min mesmo, porque sería unha cousa pois moi simplista. Eu quedome coa opinión da xente. Eu, por exemplo, un recordo moi bonito que mencionabas agora a Maneiro foi cantar Corazón de Carballo aquí na miña terra en Lalín con Heredeiros da Cruz. Iso pois é unha cousa que mola moito e que moi pouca xente puido facer de convidado de Heredeiros e menos na súa terra e diante da súa xente. Cando saes ao escenario e a xente te recoñece que eres ti quen vai cantar con eles e notas esa enerxía, pois entón, bueno, é unha recompensa, non? Entón, pois eso está ben. Emerxente non sei se son ou se fun nalgún momento, pero tampouco a miña intención foi ser mainstream, nin moito menos, non? Creo que ao final o legado dun artista, dun músico ou bueno, a min a palabra artista non me gusta para nada, porque artista era Velázquez. Eu son un artesán de cancións, non? Que non é menos. No, pero bueno, é totalmente distinto, Sí. pero non busco como esta xente que está ahora no fío, que ves que buscan números ir facendo ter máis seguidores, ter máis ointes, ter máis e máis e máis. Eu o que prefiro é eso, dedicarlle moito tempo a cada canción, rodearme de músicos que tamén lle dediquen moito tempo e moito cariño a cada canción e a partir de aí, pois bueno, o seguinte disco non terá outro enfoque máis que sexan as cancións máis bonitas que poida escribir e dedicarlle tempo e un entusiasmo como ata agora.
E falaches tamén do cine, e hai algo aí que chame moito a atención, que, por exemplo, na túa canción Nada Máis, con Lucía Pérez, Sí, temos un vídeo que é unha xoia cinematográfica, que va da man, pero por regos paralelos, non? A canción e o vídeo. Claustrofobia tamén, hai actores de cine do carallo, non? Aí florece, sí. e aí florece o grunge das túas influencias. Tú misturando tudo. Imos falar un pouquiño de... Fálame un pouco desas construccións, cal é o máis axeitado ao teu gusto dos isos videos. Claustrofobia foi por un camino distinto da canción, remata na Sí, mesma idea, non? sí, Claustrofobia foi un vídeo no que nos centramos en facer unha cousa moi cinematográfica, con Víctor Fábregas e Adrián Ríos, está dirixido por Xaime Miranda. Un videoclip que a verdade é que eu me sinto moi orgulloso del, que non é para nada, volvemos á mesma palabra, pero mainstream, porque non sae o cantante, non hai outra onda, pero que é un vídeo que nos centramos en facer unha cousa o máis artística posible, entremezclando un pouco a mensaxe da canción con algo distinto, pero que bueno, que a xente poidese ter doble interpretación, non? A interpretación da canción, a interpretación do vídeo, e a partir de aí xogar un pouco a dúas bandas, non? E sí que é un vídeo que se ves con detemento, pois é un vídeo que engancha e que gusta moito. É que é E forte. despois o de... Sí, sí. E despois o de Nada Máis, pois aí xa, bueno, foi en plan, bueno, creo que foi idea máis ben de Esmerarte, que era a discográfica que a que estiven eu, que tiña que sair eu e tal, entonces dixemos, bueno, pois xa que teño que sair e tal, vamos a facer algo que sexa divertido, non? Que era torturarme, colgarme do teito, cosas así un pouco heavies. Algúnha Sí. idea, de feito, foi sacada a, creo que de películas de acción dos anos 90 e de algunha cousa máis random e oscura, pero sí, a verdade, ao final, pois, eu non son actor, nunca pensei en ser actor, sí que son moi cinéfilo e bueno, pois a miña maneira de expresar tamén o amor ao cine, pois, mediante a música e cos vídeos, non? Sí, aí Eh, botaches o gusto por lo actoral, en Nada Máis, sí, non? sí, no, Porque ao final divertido, eu wow, sí, foi moi divertido, porque ao é final forte. estás xogando, no? Bueno, Sí, claro. hai un momento no que, porque non eran actores profesionais os que salían, pero non me acordo o nome do que me tiña que dar un bofetón na cara, e a primeira toma foi a boa porque me deu de verdade. Entón, pois, quedaste flipando, pero nada, unha experiencia magnífica e ademais eh, eu sería actor se non fose porque me impón moitísimo respeto á cámara e creo que non teño moito encanto recitando textos, pero bueno, que claro, gustarche o cine, pois está aí. A una segunda elección. Sí. E, e logo fuches para outra banda, se non fose por ti, máis recente, fixeches algo íntimo, na mirada directa, na praia, a unha namorada, supoño, non? Sí, a verdade é que tiña moitas ganas de... É unha pequena homenaxe a varios videoclips, como por exemplo Yellow de Coldplay, non? Ajá.
Había un par máis aí, e bueno, tamén na praia me gustaba moito o de Temple of the Dog que era Chris Cornell e Eddie Vedder nesta época grunge dos 90 que Hunger Strike que tamén o fan nunha praia en Seattle e había así varios videoclips que me chaman moito a atención por esa estética e bueno, un non sempre pode invertir tanta pasta en vídeos como en claustrofobia ou en nada máis, entón pois escolles algo máis sinxelo, que sexa íntimo, que sexa un vídeo no que sae a letra, que destaque a canción. E ademais esa canción, pois é unha canción que ao mellor no momento non, bueno, pois foi collida como un single máis, pero que despois sí que me atopei moitísima xente, me chegaron moitos mensaxes por esa canción de Se non fose por ti, que lles gustou quizás das cancións que publiquei, as que máis mensaxes me chegaron de que esa canción era especial para algunha persoa, entón pois tamén unha cousa curiosa que nunca sabes de onde che vai vir o... Porque aparte esa canción é un descarte de claustrofobia. Esa Ah, gravámola para claustrofobia sí. e quedouse fora, pero a min encantábame tocala en directo, fíxena con Maneiro, en acústico, en directo era unha fixa e tiñamos esa canción gravada de claustrofobia e publicámola despois porque, bueno, a verdade estaba no Seldi sempre e pois para adiante, non? E como pode ser que é un descarte? E que en descarto a discográfica ou ti? Eu non. Está ben. E bon, son as regras do xogo, non? Que ás veces temos que inclinar o lombo. Eh, pero pago a pena gravarla logo. Hai uns días entrevistamos aí a Hugo Gueceta falaba de Guadi Galego con un entusiasmo que dixo algo así como que era como gravar con Messi dicía, non? Ah, Ti fixeches o mesmo gravaste con Guadi hai uns anos como foi esa experiencia? Contanos. pois boa, quero decir, a verdade é que non sei o símil futbolístico que podería utilizar neste caso, pero bueno, a verdade é que foi unha gozada, unha canción que funcionou moi ben, que ademais foi publicada nun momento no que saía o disco de Sol de Invierno e comezaba a xira, tuvo moi boa recepción, o que pasa que a min quedoume un sabor un pouco agridulce con esa etapa, xa que fixemos tres ou catro concertos que saíron moi ben e despois cando estábamos vendendo bastantes entradas para tocar en Madrid, pois ese día foi o día no que hubo a pandemia e pecharon todo e entón pois foi como o meu momento mainstream frustrado, non? Tampouco nunca esa canción non a puidemos facer en directo, entón pois son situacións distintas a de Hugo con Wadi e a miña con ela porque sí que a canción funcionou moi ben, pero quedouse aí un pouco a medias o percorrido que podía ter esa canción, que creo que é unha grandísima canción e que, bueno, pois funcionou estupendamente, que é unha mágoa que cando máis xente estaba recoñecendo, escoitando incluso a nivel España, se cortase así un pouco de raíz, porque isto, se non me equivoco, foi publicada en febreiro por aí e a pandemia foi en marzo. Sí. E paga, Aínda así tuvo boa, non sei se tuvo cento e pico mil reproduccións sí, no primeiro mes, sí. sí. Entón, pois, E paga a pena intentar unha reedición, quizá, non?
Pois non o sei, con Guadi fai tempo agora que non falo porque só nos atopamos en concertos de Quique González, que é un cantautor español, Sí. e normalmente pois non falamos de música que falamos do grandioso que é Quique González, entón pois eso, pero bueno, a verdade é que o tema colaboracións eu son unha persoa que me encanta facer colaboracións, fago moitas máis das que se publican porque agora debe ser que me estou facendo maior ou algo, non sei. Convídame moita xente a cantar nos seus concertos. Ou te Convídame moita xente. recoñece, non me... Ou suelo decir que sí, por meter un momento máis de falar, pero sí, estes últimos 2 anos convidoume moita xente a cantar, a colaborar, a facer unha canción en directo e eu encantado bueno, sobre todo se xente xoven que está comezando e os podo decirlles a miña opinión sobre distintas cousas. Xa non consello, porque consellos no mundo da música eu recordo de dar unha vez que foi a Jolly Sa, que é unha artista grandiosa que fai xiras por Latinoamérica e enche teatros e todo. Eh, non sei en que circunstancia lle dixen non vayas a Madrid porque é mellor que te quedes aquí en Galicia, fagas aquí a música, vai ser máis barato, mira os alquileres de Madrid. Claro, foi a Madrid e despois en Madrid descubriron a ficha nunha discográfica, polo tanto, non, non debería dar moitos consellos eu. Bueno, Non. de Barrio Rojo a hoxe é día. E agora para onde vai o teu camiño? Agardo que bueno, que hace un disco en acústico totalmente en galego 100%. Ben, Eh, nada máis que é moitísima presión porque se colles e faz un disco en acústico as letras teñen que ser xeniales, non? Entón, aí non hai trampa, non hai sintetizadores, non hai Hammonds, non hai sós de guitarra que te poidan salvar, non? Entón eu creo que agora mesmo estou intentando enfocar hacia onde eu podo levar, pero necesito moita calma, necesito moita inspiración e necesito facelo sen ningún tipo de presión, non? Entón sí. agora estou facendo esta xira acústica, fixen moitísimos concertos, teño bastantes concertos no verán, teño plans de continuar polo menos un ano máis facendo 3, 4 concertos ao mes, non sei se entre medias publicar o disco este, que bueno, teño bastantes cousas, pero considero que é un risco a nivel persoal bastante alto, xa que podo, se non me sai ben, a única persoa que vou decepcionar é a min mesmo, porque nadie sabe a, a presión a que nos poñemos os que escribimos cancións normalmente, pero quero dicir, ten que ser como prácticamente un libro de escritura a nivel de escritura que sexa moi potente. Entón, pois, por aí teño un pouco de respeto. Sí. É un problema da mirada dun ignorante como eu. Penso que é un momento onde é tan necesaria, non? Esos traballos en galego para o cuidado da nosa lingua, a nosa lingua matria. Gustaríame moito escoitar eses traballos, e é unha presión tremenda para ti e para a carreira dun músico profesional que o mercado pide outra cousa, imos dicir a verdade, para subsistir, al menos. Sí. Non? Sí, sí. Sí, a verdade é que a miña intención é publicar un disco en acústico sabendo que se agora collo e lle pregunto a ChatGPT me vai dicir que publique unha canción noutro estilo totalmente distinto e que non sexa un disco, que sexa un EP, que non sexa moi largo, e que teña singles, e que teña
videoclips con algún influencer, vai aconsellar todo o contrario do que se vai facer, e aínda así faise porque por un amor á música que non, non ten máis alá que a intención de compartir a música que a un mesmo lle sae sin maior pretensión, e ao final pois é eso. Non creo que Bob Dylan cando publicou os primeiros discos, Free Walling ou incluso o Highway 61, pensase en influenciar a ninguén ou en ganar millóns ou en ganar premios ou en encher siquiera un sitio porque recordemos que Bob Dylan, por exemplo, foi apedreado polos fans seus de toda a vida cando estaba máis ou menos establecido, que tiña 23 anos ou 22 anos, e aínda así el seguiu adiante cas súas ideas, a pesar de que lle chamaban Judas e lle tiraban pedras. Pois ao final eu creo que a música e a canción de autor pois ten que ser eso, non? Ir en contra a contramarea. Sí, iso é o que define un músico que sigue cantando e tocando e escribindo, como é o teu caso, e non teñe que ver co mercado, co escenario, nada diso, non? Rodrigo, queres agasallarnos un pouco antes de irnos coa túa música? Temos moitas ganas de escoitarche. Sí, vou a tocar unha canción que se chama Meu Sol, e que a verdade é das miñas favoritas para tocar en directo, que eu a disfruto moito. É unha canción que eu creo que tiña que haber sido sinxelo no disco de Claustrofobia, pero quedou aí, e bueno, agardo que vos guste. Soños que non teñen cor, mirada frágil e sutil. Despois de tanto tempo a escuras intento fuxir. Mañá será un día mellor, despois dun longo inverno gris. Camiño nesta noite espida e penso en ti. Todo está mellor, todo está mellor. Agora o mundo canta unha nova canción. E despois de tanto tempo non fai frío nin teño medo. Agora sai o sol, agora sai o sol. E despois de tanto tempo atopei máis luz do céu. Todo está mellor e sai o sol. A vida ten outro sabor, un sabor parecido a ti, cheado nos teus beizos, lúa, para non dormir. Escoito sempre a túa voz, refuxo para resistir, cantando baixo a choiva sen parar de rir. Todo está mellor, todo está mellor. Agora o mundo canta unha nova canción. E despois de tanto tempo non fai frío nin teño medo. Agora sai o sol, agora sai o sol. E despois de tanto tempo atopei máis luz do ceo. Todo está mellor e sai o sol. Necesito saber
tanto tempo. Necesito pensarlo un poco menos. Necesito te. Necesito-te a ti. Nada, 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 nada. Que beleza, que delicia. Home, grazas. Imos a pechar esta conversa, Rodrigo. Un placer falar contigo. Nada, o placer é meu. Moitísimas grazas por escoitar a miña música e as vosas palabras tan amables hacia ela que prácticamente eh, pois é como se falases ben dunha nai ou dun pai ou dun irmão ou dunha parella, pois sempre se agradece moito recibir palabras de apego hacia as cancións dun bueno, pois nada, moitísimas grazas e é un placer. E imos pechando entón isto que foi unha conversa con Rodrigo Ramos, un músico que se atreve a soltar os seus xoguetes, os seus paxaros musicais lonxe, tan lonxe que acaban e acadan nesta marxe.